Moi boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador, e hoxe imos a facer unha rutina rápida e sinxela para mover o corpo e despexar a mente. Só necesitas espazo, respirar fondo e imos aló. Moi ben, benvidos un día máis. Como vedes, sempre ben acompañado. Que tal estades, chicos? Ben. Con ganas de empezar? Sempre. Sí, hai días que máis e outros días que menos, verdad? Onte fomos ás termas, levou unos Anxo, bueno, a mí non me levou porque eu xa sabía ir. Como son de Ourense, algo que me encanta son as termas, e suelo ir casi todas as semanas. Pois propúxenlle a esta xente ir ás termas e a maioría aceptaron, menos Silvia, que non pudo, non sei por qué. Eu non puiden ir porque, bueno, tiña que voltar a salir e a dar unhas clases. E nada, fomos alá a descansar un pouquiño, a relaxarse, a quedar como pasas. Esas piscinas naturais, de auga quentiña, pegámonos un baño, que maravilla. Gustoulle moito, aparte choveu, entonces estábase genial. Recomendo a todo o mundo ir ás termas obligatorio. Téñeme pendente ir un día, porque o primeiro que dixen foi home, se isto se grava en Ourense, habrá que ir ás termas, non? Imos alá, imos empezar con mobilidade articular, como sempre. Imos aí a un lado e a outro, suave co pescozo. Aí, suave. Que outro día traballamos un pouquiño a zona do abdomen e tirou un pouquiño de cervicais. É normal que teñamos aí un pouquiño de sobrecarga, diante e atrás. Noemi, eras ti, non? Aquí tiña un pouquiño aí as cervicais tocadas. Porque facer os crunch aí non sabía onde pôr o pescozo. Que hai que facer a forza no abdomen sobre todo, vale? Pero é normal, que a veces se carga aí a zona cervical. Imos cos braciños ahora hacia diante, dibuixando círculos cada vez máis amplios. Eu non sei o resto, pero maniotas teño, Eu tamén, Que? no peito. Pois eu non vos quero dicir nada, pero a clase de hoxe preparademos. É pa quererte mal, non? Atrás. Non ten halteres, non? Non ten halteres, pero Pero non lle fan falta. falamos despois a ver que preferides. Ui. medo dá. Ben, imos aí ahora a zona da cintura, pero vamos aí cas pernas, abrindo. Eso é. Xa digo na casa, coñecedes, sona vos a palabra o burpee. No. Ai, sí. Hacia adentro. Non, Pois a lo de- partir de ahora... Ai, xa me desestabilizo. Xa vas a saber de que falo. Como dixeches? O burpee. Burpi. Ai, non sei. Cambiamos de perna. Sóname raro. Sí, no, é Non raro. debe é raro. ser nada bon. Nada. Boe para o noso corpo. Creo. Ahora que vos ides a acordar de mí, xa cho digo tamén. É que outro día un pouquiño así de sobradete se dixen, peña, vamos a dar un pouquiño de caña aquí a esta xente. Bueno. Ai, que chulito. Mira, Sí. Se por eso protestos seguidos, Ben, Sete. flexionamos ese onllos e imos alá. Estrella dixo que eras un floxo outro día. Quenta máis. Estes quedan fora e largan, entendes? que mentiroso. Pero todo sai a luz, Non dixen tal cousa, Ten moita inventiva o Anxo. Estrella dixo que Edi era floxo. Pero despois, pensando ben, creo que dixen eu, Se fora un home floxo non estaría así de macizorro, digo eu. Home, por Dios. Moi ben, imos aí cos pulsos e cos nocellos xa para acabar. Pois xa vai vir un quecemento aí movidiño e a parte principal tamén. Cambiamos de pé. Hacia adentro. Moi ben. Hoxe vai ser unha sesión, xa vos lo digo ahora, de forza e de cardio. E vanos implicar bastante desgaste, moita enerxía imos a necesitar. E imos a empezar xa co quecemento para entrar en calor, vale? E imos a empezar co primeiro exercicio que ven sendo o salto a comba. Imaginamos aí que estamos saltando a comba e ahora vamos cambiando de pé, un, outro, como prefirades, vale? Isto creo que é algo que fixemos todos na nosa vida algunha vez. Llamou corda moi arriba. Pero tú estás dando a volta, pero de verdade, como cando éramos nenas. Imos aí uns 30 segundiños aproximadamente. Hai que meterse Unha ben no perna, papel. con outra, podemos saltar cas dúas, como estemos máis cómodos, vale? Veña. Últimos segundiños. Moi ben. E agora imos a pasar aí a mover esas extremidades superiores, imos a boxear aí un pouquiño, imos a mover aí dentro da cintura,
golpeando. Podemos facer aí un gancho, como querades, vale? Aí, movimento, o que quero é movimento. Eso é, con enerxía, imos soltando, respirando. Vai ser unha sesión moi dinámica de hoxe, vale? Anxo, que ti desto sabrás, non? Que faz kickboxing. pero Como pouquiño, moi pouco. Enfocadilla aí que... Imos a Se alguén o fai ben, ten que ser el, esta Ánimo, vez. últimos segundiños, mantendo aí esa intensidade. 5, 4, 3, 2, 1, vale. E agora o que imos a facer é unha pequena torsión. Imos a separar os pés, vamos cas mans ao chan. E o que imos a facer é apuntando hacia un lado e hacia outro. Imos facendo unha rotación aí, cuño hacia atrás, pernas flexionadas. Imos unha máis a cada lado. E última. Vale. Moi ben, subimos e ahora sí, imos a comezar ca parte principal. Xa vos digo que imos a facer ahora, vale? Imos a traballar 40 segundos de traballo e 20 segundos de descanso. E vai ser unha clase bastante movidiña. Así que, ide preparando unha colchoneta porque comezamos xa. Según nos plantexou a clase, pensei que iba a ser durísima. Chameille floxo e dixo, ai sí, pois catapás, entreno a tope. Moi ben, nós estamos preparados e imos empezar co primeiro exercicio que veñen sendo as flexións, vale? Recordamos, estas van a ser flexións que tiren sobre todo de tríceps, pero na casa, se nos tira moito, porque é cas mans debaixo dos ombreiros, aquí cos cóbados pegados, se nos costa moito aquí, separámolas, tiramos un pouquiño máis de peito e recordade, vale? Se non podo cas pernas estiradas, pernas flexionadas, rodillas, os xonllos no chan e subo, vale? E se me costa moito así, sobre todo, tedo cuidado con a zona lumbar, non arquear aí, subo en bloque. Se me costa moito así, vou un poquinho máis para atrás e baixo, vale? Ben, nós comezamos cas mans debaixo da anchura dos ombreiros, aquí traballando a zona dos tríceps, os cóbados pegadiños, collemos aire e comezamos ahora con esos 40 segundos de traballo, imos arriba, solto, collo aire abaixo, solto. Se nos costa moito así facer este exercicio, tamén podemos apoiar o peito, agardamos aí un segundiño e subimos. Nos imos intentar facelo do tirón, fixadevos esos cóbados, os que facedes de tríceps, que non se abran. Manteño aí ese traballo moi concentrado, ánimo. Eso é, moi ben, Estrella. Eso é, arriba. É o meu ritmo, Xa sei, na casa igual. Últimos segundos, 4, 3, 2, 1. Moi ben, recollemos atrás e relaxamos aí uns segundiños. Relaxamos aí. Cando pasen esos segundiños, imos a pasar, eu explico o seguinte exercicio que son os burpees, os famosos burpees. Parecido, vale? No sentido de que comezamos nesta situación cas mans debaixo dos cóbados, dos ombreiros, perdón, e o que vou a facer é despego o peito, levo os pés cerca das mans e salto arriba, vale? Eso é a maneira de facelo, pero podemos facelo na casa de seguinte maneira. Estou aquí, despego o peito, von con unha, von con outra, o meu ritmo, e subo, e non fai falta saltar, vale? Cada un como poda facelo, é un exercicio intenso, traballamos todo o corpo, entón, comezamos a cuenta atrás 40 segundos, collemos aire e vamos alá. Más ao lado e salto. E baixamos. Pegamos un chimpo e aí vamos arriba. Moi ben, Silvia. Eso é. Ao lado e arriba. Genial. Eso é, vemos aí como Estrella vai ao seu ritmo. Que me perdo. Que xa hai Estrella, tres cosas que fai, ¿no? recorda que tes que levar os pés cerca das mans. Xa. E última. Perfecto, moi ben. Descansamos abaixo, collemos aire. Me muero. Eu teño os feitos xa nalgúna ocasión, creo que é un exercicio super completo. Fatal. É que non os sei nin nombrar. Non sei nin como se din burples, barples, blirples, é mi igual. Non os quero, non me gustan e fora.
E agora o que imos a facer son os famosos agachamentos, tamén coñecemos, vale? 40 segundiños de traballo e 20 de descanso. Entón, pés separados a anchura das cadeiras, levamos o cubo atrás, estrella a corte da cadeira, como se nos estuviéramos sentando nunha cadeira, levo brazos e apreto glúteos, abdomen e arriba. Vale? Comezamos, collemos aire e subo. Eso é. E baixamos hasta onde podamos. Miramos que os xeonllos non sobrepasen a punta dos pés. A espalda reta, apreto o cu, apreto o abdomen, empuxo hacia arriba, eso é. Mira que vamos pola metade do exercicio, eso é. Se vamos moi sobraos, añadimos aí un chimpo, pum, e arriba. Casi que vou saltar, Aí vamos. Mira, xa me perdí, ves? E última. Moi ben. Moi ben, aí, vistedes como se animou o Anxo. A última saltei eu tamén, Ya, bueno, A última sí. non cheguei. Pa diante, se me di salto, salto, se me di 3 saltos, pois 3 saltos. Hai que facer caso para estar a tope. Cando che cae algo na cociña, podes facer os mesmos exercicios e dices, vou me agachar a coller tal cosa. Imos a pasar a un exercicio outra vez na colchoneta que se chama o escalador, vale? Eu sinto na casa se vos estades acordando de min e da miña familia, pero isto que hai veces que temos que darlle un pouquiño máis de caña ao corpo, xa levamos varios entrenos anteriormente, así que imos aló. Ben, vamos abaixo, na posición que estábamos antes, que traballamos antes, como se fose a táboa, agora coloco en posición de táboa, e o que vou a facer é levar o xeonllo hacia a man. Xeonllo a mesma man, vale? E estamos, imos, colocámonos e vamos alá, 40 segundiños, vamos alá. Vixiamos que esa pelvis non este hacia abaixo, nin o cu hacia arriba, vale? Ánimo. Sigo, sigo, sigo. Estrella, estenda os brazos, estenda as dúas pernas, Ah, xa. Sí. Pero que Somos as capaces. non podo. Que as dúas non podo. Non pode. Ahora, leva a rodinha, o sea, o xeonllo hacia diante. Eso é. Espera, con esta. Cambiando unha e outra. Eso é. Non se che olvide de Así parar o cando tempo. Vale, vale. Últimos segundiños. 5, 4, 3, 2, 1. Vale, xeonllos ao chan, cuño hacia atrás. Como estamos, chicos? Caixos. Ben, cheos de enerxía, verdad? Lembrándonos de ti. Hai que dicir que a Noemi mellorou moito, Non vou dedicarte unhas palabras. Xa agora empezamos mesmo. cos piques, Oxe Anxo deuselle por adularme, eu penso que porque mellorei un pouco, creo que sí que o decía de verdade, pero bueno, é que eu teño que ser un caso de progresión, porque de cero a algo temos que ir para arriba. Ahora, o que imos a facer é imos a aproveitar que estamos nesta posición, eso sei que a temperatura está elevada, pero vamos a aproveitala xa para facer a táboa. E agora sí que o que imos a facer é, en vez de cansar tantos pulsos, imos a apoiar un pouquiño o que ven sendo os antebrazos, e aí vamos a dar 40 segundos de traballo e 20 de descanso. Entón, preparámonos, apoiamos os antebrazos, cóbados debaixo dos ombreiros, o corpo completamente estirado, aí vixiamos esa pelvis que non este hacia o chan, nin hacia arriba, e subimos e mantemos posición aí, vale? E vamos a estar aí 40 segundinhos. Pensade noutras cosas, non pensedes como o tempo relativo, non, 40 segundos para unha cosa é moi pouco e para outra parece que é moitísimo. Entón, imos intentar disfrutar do exercicio, apretamos aí, mantemos a tensión en todo o corpo, eso é, aguanto, e vamos, que xa está, xa vai pola metade por fora. Moi ben. Que tan caladiño está hoxe, É que ti tamén queres que falemos cando estamos facendo na táboa. É que? Este é un castigo. Sí, sí. Últimos segundos. 2, 1, vale. Descansamos abaixo, metemos a cabeciña aí entre as mans, respiramos, seguimos respirando estes 20 segundinhos. Ai, bueno, eu estaba estirando para atrás xa, igual todo. Non sei de que reloxo ten o Edi, porque debe estar averiado.
Porque a mí antes non me gustaba, despois empezou a gustar e agora cando llevo collendo o bustirrinín ponlle máis segundos, así non hai maneira. Teño que falar con ele. E agora imos a facer un exercicio que consiste en como se nos estuviéramos desenrolando, vale? Imos hacia arriba e imos volver a acostarnos. O exercicio vai ser o seguinte, mentre eles descansan, eu coloco as mans aquí, debaixo dos cóbados, e o que vão a facer é, vão subindo o cuño hacia arriba, como se fose unha forma de pirámide, e que as mans vão hacia atrás e colócome de pé. E unha vez que estou de pé, doblo dende a cintura e vou colocando as mans e volvo á posición inicial. Volvo aquí, é o mesmo exercicio, vale? Collo aire e voume desenrolando hacia arriba, imos todos xa. Imos, aí, cas mans, camiñando cas mans, colócome de pé e vou soltando hacia baixo, vale? Vou collendo aire, soltando, apoio as mans e baixamos o peito, eso é, e volvemos a subir, cada un ao seu ritmo, imos alá, veña, 40 segundiños, subo e baixo, eso é, subimos, eso é, e última, imos a facer, moi ben, baixamos e descansamos aí uns 20 segundiños e xa solo nos queda un solo exercicio, vale? Que o vamos a facer de pé, pero mentras ide collendo aire, xa se está acabando. Menos mal. Queda o que ven sendo a zancada, vale? Que é de pé e imos a levar, vamos explicar mentre eles descansan, levamos nesta posición, vamos a levar unha perna hacia atrás e hacer co xeonllo o chan. E vão cambiando, vale? Por exemplo, Estrella o que vai facer neste exercicio, vais a xudar dun pau da escoba, dunha pica, e vai a facer ca mesma perna unhas cuantas veces, e despois vai a cambiar de brazo e facelo ca outra perna, de acordo? Entón, chicos, ímonos xa colocando de pé, nesta posición inicial que ven sendo pés separados a anchura das cadeiras, imos a empezar co xeonllo dereito levando hacia atrás, hacia o chan, entonces collo aire, levo hacia atrás, unha zancada e solto a subir. Vou hacia atrás, podemos xudar dos brazos para facer equilibrio e volvo a subir, tiro aí do glúteo, eso é. E eso levamos o xeonllo ben hacia o chan e miramos que o que está adiante non sobrepase a punta do pé. Eso é, soltando, aire arriba. Sí, vai cambiando, Estrella, tens que ir cambiando. Como non dixache cambiar? Non, te dixen antes. Vale, Ai, que estaba Estrella, esperando. sí. Tú espesa. Eu tampouco escoitei Debe de ser o nada, escalador. Non, nos vamos intercambiando. Estrella o teropao vai facendo co mesmo, vale? E última. Moi ben. E rematamos arriba. Ahora, imos a pasar... Estrella, xa está moi ben. Imos a pasar os estiramentos. Que tal a clase por ahora? Aleluya, que acabou. Intensiña, pero ahora xa vamos a relaxarnos un pouquiño. Separamos as pernas, collemos aire arriba e doblamos dende a cintura. E manteño aí onde chegue, vale? Sin forzar. Eso é. Imos cara a un lado, aguanto aí. Imos ahora cara a outro. Moi bo traballo, chicos, sí señor. Imos cara ao centro, imos subindo despaciño, flexionando os xeonllos, volvemos arriba. Ahora levamos os ombreiros hacia nós. Estiramos aí o deltoides. Cambiamos de brazo. Ben, imos alá, os tríceps xa para acabar. Tiramos do cóbado hacia baixo. Mirade como estou sudando eu tamén. Isto E iso que fixeches a é mitad? cardio intenso mañanero, Cambiamos.
Isto activa o corpo todo o día. Empezamos guapos e acabamos vermellos. Moi ben, e damos por finalizada a clase. Genial, Xentiña, moi ben, estou moi contento co traballo realizado. Finalizamos aquí outra sesión de pulso activo. Recorda, o importante é pasiño a pasiño, vale? E seguimos todos os días dándolle un poquinho de movimento ao corpo. E lembra, mantén o pulso activo. Moi ben, chicos, sí, señor.